Ola, bos días a todos, bos días a todas. Bos días a todos os ribeirenses que unha vez máis nos queren escoitar en esta dación de contas e sobre todo moitas veces de información de todo o que son as características e as obligacións que estas fases van implicando e que a veces creo que a ciudadanía, igual que quen ten que explicar, empezas a perder moitas veces un pouco. Por iso, sobre todo, o que pedimos é responsabilidade, non? Utilizar a lógica, o que pretende todas estas fases e intentar evitar contagios e, polo tanto, canto menos contacto social teñamos e cantos máis podemos evitar esos actos sociales, mellor van a vir. Hoxe había unha nova norma de flexibilización para todos aqueles lugares como as nosas 8 parroquias, exceptuada o cambio de Ribeira, no que é a flexibilización de horarios que creo que son importantes conocer. Algúna delas, precisamente por eso digo que vamos enterándonos de cousas que a veces estábamos facendo e agora, ao ver estas normas de flexibilización, dan a entender que nas podíamos facer. Estou-me a referir ao que é os paseos de os rapaces de menos de, este caso, 14 anos, que podrán non ter franxas horarias en todas as parroquias e incluso que podrán facer deporte. E se digo cousas que entendíamos que xa se podían facer e non se poden facer, é que en este caso estes menores teñen a limitación de 5 kilómetros que podrán ser dentro de todo o término municipal, excepto lógicamente as horas nas que está limitado en lugares como a parroquia de Ribeira, é dicir, entre as 6 da mañán e 10 da mañán, ou entre as 8 e o que son as 11 da noite, non? Por outra parte, decir que son 5 kilómetros nos que poden ir a outros municipios. Estamos falando de deportes de rapaces menos de 14 anos e tamén se suprime a limitación para circular con 3 menores cando un deles tamén poda sumarse, que sería tamén maior de 14 anos, co cual se pode circular a unidade familiar de 4 ou 5 rapaces, non? A unidade familiar, estou referindo. Creo que son normas que son importantes ir conocendo, aunque creo que algunhas delas, pois, posiblemente alguén as estuvera facendo de forma inapropiada, pero iso é o que di as órdenes ministeriales que hoxe se facían público. Por outra parte, en esta etapa da desescalada, creo que é máis que importante que digamos os que son os novos servicios que se incorporan e, sobre todo, os horarios que teñen eses servicios municipales que vou pasar a ler. A Casa do Concello, que está aberta de luns a vernes, vai a ter unha atención ao público entre as 9:30 e 1:30 horas. A Biblioteca Municipal se vai a aperturar o 25 de maio, horario de luns a vernes de 9 a 14 horas, con un aforo máximo de 25 usuarios e no que se prega que todos aqueles que non queran ter problemas pois utilicen a cita previa. A Sala Municipal de Ribeira vai a reaperturarse o 25 de maio e é o horario de luns a vernes de 9 a 14 horas con máximo de 10 personas por planta. O Museo do Gravado de Artes aperturas o 26 de maio, horarios de martes a sábado de 9 a 16 cun máximo de 55 usuarios por planta. A Aula CEMIT aperturase o 26 de maio, un horario de 8 a 1:30 e de 4 a 6 de lunes a viernes. O Estadio de Atletismo Ana Peleteiro aperturarase o 25 de maio baixo cita previa ao número 871-873-646. Repito, 871-873-646. O mercado municipal pois está aberto de 9 a 2, de 6 a 21, os sábados tamén de 9 a 14:20 horas. E o mercadillo vais a celebrar, como sempre, na esplanada portuaria, limitado aos produtos de alimentación e plantas. E, por último, o plazo de inscripcións para feirantes interesados en ocupación de solo público, recordar
que se abre o luns 25 hasta o domingo 31 para os empadronados en Ribeira. Por lo tanto, esas son as novedades que tiñamos estes días, nas que tamén estamos traballando como en todos os edificios municipales para dar a máxima seguridade posible aos traballadores e aos usuarios, pero o dito, en estes momentos o que fai falta é sentidiño. Sabemos que é un momento no que tamén se poden producir todavía contagios, sobre todo se a xente non é do noso término municipal, polo tanto, utilicemos a posibilidade de desplazamentos ca máxima prudencia posible e sigamos utilizando o que máis nos están recomendando, o uso de mascarillas e o lavado frecuente de mans. Así que a todos moito ánimo, arriba Ribeira, xuntos vámoslo a conseguir, arriba Ribeira, ánimo a todos.
tus ojos atrás, hasta aquel momento en que nos conocimos. Estoy tan seguro que encontrarías a tu verdadero amor como yo lo encontré en ti. Te he prometido que te he de olvidar cuanto has querido, yo te supe dar. Solo y herido, así me dejarás, sabiendo que mañana te irás con otro a la edad, así, a la edad. Llorarás, llorarás por tu capricho, si yo sé a quien queréis, no podrás ser feliz con ningún otro, pues conmigo conociste el amor es sí, el amor es sí, el amor. Vivín nesta vida. Coa miña avoa ser a súa netiña, cos meus irmáns a máis pequechiña, e para meus pais ser a súa estrelliña. Vivín nesta vida. Ser nai 2 veces unha maravilla. Antes do fillo parín a filliña, que cousa tan grande traelos á vida. Vivín nesta vida. Abrazar o netiño no seu primer día, consolar a nora no que ela sentía, mirándonos as dúas, pois eu xa o vivira. Vivín nesta vida. Que cousa tan grande ter unha familia, nunca lle falta ningunha xentiña dar e ter calor mentras un viva.